día, son Víctor de Librería O Pueblo de Pontevedra. Bueno, eu xe quero presentarvos pois o libro que estou lendo estes días. O libro titúlase A casa xunto ao volcán, é de Xosé Ricardo Losada, e é o libro que levou o premio Viadutos de novela no ano 2019. Nel amósasenos unha visión particular do mundo a través pois dos ollos dunha rapaza, Sheila, que é a súa protagonista, é de 17 anos, a cal lle ocorre unha serie de acontecementos, pois entre eles a separación dos pais, o cambio de vivienda de Ourense a Rianxo, neses momentos da adolescencia en que parece que ninguén te comprende, e de como ela afrontaos modificando a súa vida e a de todos os que nos rodean. Co cal, bueno, é un libro a min que particularmente me está gustando e por iso, bueno, quería recomendárvoslo para que o lerades nestes días.